Ben, damos paso ao segundo apartado deste vídeo, que vai sobre as funcións básicas do arquivo. Neste segundo punto falaremos sobre as funcións básicas que se levan a cabo en calquer arquivo, prestando especial atención aos arquivos municipais. Ao igual que no punto anterior, intentarei ser o máis claro e conciso posible, e digo intentarei, a ver se o consigo. Comezaremos polo principio, a recepción da documentación. Polo xeral, no sistema de arquivos hai varias formas de recibir a documentación. Ben por transferencia, ben por doazón, ben por compra ou ben por depósito. Todas elas desembocan na introducción dos documentos nas dependencias do arquivo en cuestión, sexa este un arquivo central, un arquivo intermedio ou un arquivo histórico, onde se asentará o ingreso da recepción da documentación no rexistro de entrada de fondos de arquivo. Tras ser registrados, asignaráselle un número correlativo a cada ingreso e efectuarase o cotexo do contido co seu correspondente documento acreditativo. Tras ser cotexados, procédese a instalarse no depósito as caixas ou unidades de instalación dándolles a correspondente sinatura. O habitual, hai que facer aquí, abrir un paréntese, o habitual nos arquivos municipais, e sobre todo nos pequenos, nos de ámbito rural, é que a recepción de documentación se faga directamente dende as oficinas administrativas, consistoriais. Por lo tanto, non falaríamos directamente de depósito, e non de transferencia como tal, porque seguimos dentro da mesma institución. Por lo tanto, nunca se levanta un rexistro da documentación, ou por xeral non se fai, dende as oficinas ao lugar de depósito da documentación. Por lo tanto, facemos ese paréntese na explicación deste concepto porque é moito máis sinxelo no ámbito do concello. Directamente a documentación pasa da oficina ao arquivo, ao depósito, en forma de depósito e non de transferencia, nin de compra, etc. Pode haber exemplos nos que sí, pero polo xeral, nos arquivos municipais pequenos, non se fai. O segundo punto, que é máis desenrolado, é o tratamento arquivístico. Imos ver estas 5 fases do tratamento arquivístico. Poderíamos definir o tratamento arquivístico como un conxunto de operacións e tarefas que se aplican aos documentos e que perseguen o obxectivo da súa conservación, organización e, por suposto, da súa accesibilidade. Dentro do tratamento arquivístico diferenciamos determinadas funcións que iremos vendo a continuación, describíndoas superficialmente unha a unha. A primeira é a identificación de fondos. Consiste esta identificación de fondos no proceso de investigación do organismo e das funcións do persoal que produce as series documentais. A identificación de fondos serve como base para a posterior valoración, organización e descripción documental. No caso dos arquivos municipais rurais ou municipais pequenos, este paso é moi sinxelo, xa que, como vimos no cadro de clasificación que vos ensinei antes, o número de fondos que só é haber é moi reducido, normalmente 2, o do Concello e o do Xulgado de Paz. Imaginemos, vou ir ponendo uns exemplos na medida en que vayamos avanzando no tratamento arquivístico. Imaginemos que estes libros que teño aquí son os documentos cos que temos que traballar. Estes son os documentos que nos identificamos dentro dun arquivo, dunhas instalacións. O primeiro paso de identificación de fondos é saber a que fondos pertencen este compendio documental. A través da identificación veremos que este nivel de documentación pertence ao fondo documental do Xulgado de Paz. Por lo tanto, non nos interesa e deixamos a parte. Quedaríamos entón con esta documentación que identificamos como a do fondo municipal, e é sobre a que daremos o seguinte paso, o paso de valoración. Así pois, unha vez identificado o tamaño do fondo municipal, que sería este, e telo separado do Xulgado de Paz
ou de outros tantos. Estamos ponendo o exemplo de xulgado de paz e de concello, vale? Unha vez separados os dous, pasaríamos á valoración. Imos valorar este compendio documental. Coa valoración sinalaremos que series documentais teñen prioridade sobre outras e que documentación podería ser eliminada dos depósitos municipais. En primeiro lugar, ponderaremos os valores primarios e secundarios dos documentos, é dicir, o uso que se lle dá habitualmente a través da súa vixencia legal, e unha vez que desaparece o valor primario, veríamos cal é o seu valor cultural ou histórico, que é o valor secundario. Por exemplo, entre un padrón de habitantes actual ou máis recente e uns extractos bancarios dos anos 80, valoraríamos que o padrón ten prioridade xa que ten un valor primario superior, é dicir, aínda se consulta en procesos administrativos en marcha e ten vixencia legal. Por outra banda, entre dous documentos en valor primario vixente, como por exemplo unha acta plenaria con máis de 100 anos e unha factura de fai máis dunha década, daríamos prioridade de conservación polo seu valor secundario ao documento histórico, é dicir, a esa acta plenaria de fai máis de 100 anos ou máis 75, da igual, xa que o seu valor cultural é superior ao da factura. Polo tanto, finalmente, valoraríamos tamén que documentación queda fora dos parámetros necesarios para a conservación no arquivo. Como vimos antes, toda documentación creada por unha institución pública debe arquivarse, pois pertence ao patrimonio documental, pero tamén vimos que a documentación de apoio informativo que podemos atopar nos arquivos municipais pode ser expurgada. Ademais da documentación de apoio informativo, poden ser eliminados os borradores, duplicados, fotocopias que estean varias veces con varias unidades e incluso formularios sen cubrir. A veces atopas un montón de formularios que están baleiros, por lo tanto non son un documento porque non contenen información. Entón, neste segundo paso, na valoración documental, xa fixemos a identificación, agora facemos a valoración documental. De toda esta documentación, vemos que isto é documentación de apoio informativo, polo tanto, non é arquivable e deixámoslo fora. Por exemplo, podrían ser fotocopias, podrían ser formularios sen cubrir, etc. Ese tipo de documentación que sen ser apoio informativo tampouco ten unha mensaxe incluída, polo tanto, non é un documento en sí. Son formularios que están fotocopiados, que están impresos, e, polo tanto, tampouco sería unha documentación a ter en conta para o seu arquivo. Así que, tras a nosa valoración e tras a nosa identificación, xa temos este nivel de documentación coa que imos dar o seguinte paso, que é a súa organización. Sabemos que esta documentación que nos queda é a que temos que organizar para finalmente, ao final de todo, que se xa instalada. A organización de fondos é moi importante, porque, como todos estes pasos son importantes, non? Pero, sobre todo, a organización e a descripción son pasos especialmente importantes. Divídese, a súa vez, en dúas fases, que teñen que ir por este orden. Primeiro, clasificación e despois ordenación. A clasificación levarase a cabo despois de efectuar a identificación que fixemos e a valoración das series documentais, como acabamos de ver. Durante a clasificación nos arquivos de oficina, os documentos forman conxuntos orgánicos, é dicir, expedientes. Agrúpanse de forma natural debido ao proceso administrativo que os crea. Teñen un orde natural, como vimos ao principio. Como xa vimos, este proceso funcional repetitivo é o que dá lugar a diferentes tipoloxías documentais ou series. A clasificación no arquivo municipal faise directamente sobre as series que se trasladaron desde as dependencias administrativas. Nese momento é cando se respecta, como vimos, a procedencia, a orde original e a estructura natural na que se xeran os expedientes. Aplicando os tres principios, asegurámonos unha clasificación óptima que garantirá o acceso á información que contenen os documentos e, a súa vez, o coñecemento do funcionamento interno da institución que o xera, é dicir, o concello.
Resumindo ao máximo, podemos dicir que durante a clasificación o que se fai é identificar as series documentais as que pertencen aos documentos a tratar, agrupándoas para a súa ordenación. E como vemos, hai que respectar a orde que trouxeron das oficinas, das dependencias administrativas do Concello, tal e como veñen. Nos non as cambiamos. Entón, pasamos a clasificar e veríamos que de toda esta documentación podemos ver que isto pertence a unha serie documental, pois actas de pleno, que é sección de goberno. Poderíamos ver que isto sería pois un registro dentro da serie de documentos da sección de administración. Veríamos pola súa parte que isto poderían ser licencias de obras particulares da sección de servizos, e por último poderíamos ver que isto pertence a pois non sei, un IBI, vale? Un imposto sobre ben inmoble de carácter rústico da sección de Facenda. Temos agora o fondo clasificado, temos a clasificación diferente da documentación, polo tanto podemos pasar a ordenala, pasamos a súa ordenación, estamos aínda dentro da organización, vale? Primeiro clasificamos como temos e agora ordenamos. A ordenación realizarase a súa vez en dous niveis, ordenando as unidades documentais dentro de cada serie e ordenando as propias series entre elas, unha vez clasificadas. Unha a goberno, as que pertencentes a goberno, dúas as pertencentes á administración, tres as pertencentes a servizos e catro as pertencentes a Facenda. E dentro, isto imaginemos que non, isto é un libro, claro, pero bueno, imaginemos que son documentos soltos ou expedientes, ¿no? Que aquí tivésemos 10 expedientes diferentes que pertencen a estas actas de pleno. Vale, a ordenación primaria, un tipo de ordenación sería colocalas de forma cronolóxica, cales son as actas máis novas e cales son as actas máis vellas. Entón, teríamos esa doble ordenación entre as series e dentro das series, entre os expedientes, según a súa cronoloxía. Así pois, ordenar consiste en dispoñer as unidades documentais dentro de cada serie seleccionando un criterio, como digo, que normalmente é o cronolóxico, pero pode ser o alfabético, o numérico, polo número do expediente, pode ser topográfico, etc. A ordenación é unha operación de tratamento arquivístico que sempre debe seguir a clasificación, como dixen, nunca pode ser realizada antes da clasificación. Será durante este paso onde sinaturizaremos, por fin, as unidades para a súa posterior instalación definitiva. É dicir, isto irá a unha unidade de instalación que levará unha sinatura, un código que a través, como veremos nos instrumentos de descripción, saberemos que contén e onde atopalo dentro das dependencias do arquivo. Pasamos entón, xa que temos todo organizado, pasamos a describilo. Un paso tamén moi importante, unha parte fundamental das tarefas arquivísticas, xa que se non se leva a cabo con precisión, será moi difícil que atopemos no futuro os documentos que necesitemos. Nós agora agardámoslos e podemos saber que está nesa caixa, pero dentro de 5 ou 10 anos, como para atopar. Entón, temos que describilo para que quede definido a través dos instrumentos e que daqui a 5, 15, 20, 180 anos podamos atopar as caixas e saber o que conteñen. Polo tanto, descripción dos fondos documentais. A descripción dos documentos é parte fundamental das tarefas arquivísticas. Xorde como consecuencia dunha das funcións asignadas aos arquivos, que é informar. Para elo, os arquiveiros establecerán unha serie de ferramentas de consulta, como xa dixemos varias veces, que son os instrumentos de descripción, que a diferentes niveis, como vimos, fondo, sección, serie, a través das guías, a través dos inventarios ou a través dos catálogos, nos van indicar esas ferramentas de consulta a diferentes niveis desenrolarán esta función informativa que facilitará a búsqueda de documentos que necesitamos. Xa dixemos que son os instrumentos de descripción, de control, como os inventarios, de información, como o cadro de clasificación, as guías ou os catálogos.
Neses instrumentos vanse reflexar os resultados dos anteriores pasos que vimos: a identificación, a valoración, a organización. Pero, como vimos, vamos quitando as partes documentais e quedannos estas, que son as que van a ser descritas, vale? Na xénese destes instrumentos de descripción teñen hoxe en día gran importancia os programas informáticos, como o ARCA. Esta é a ligación que quería facer. Por iso ten importancia a xornada de práctica que teremos o venres 22 deste mes, porque a través do ARCA describiremos a documentación necesaria para o arquivo, para o bo traballo interno da institución e para a información externa a investigadores ou cidadáns. A través de programas como ARCA crearemos estes instrumentos de descripción que podrán ser exportables en forma física a través dos papéis para a súa consulta. Terminaríamos así aquí este tratamento, que finalizaría, este sería casi un puntiño así semiaparte, na instalación. Unha vez descrito isto e metido en caixas ou unidades de instalación, instálase nas dependencias do depósito. Neste último paso, a instalación, os expedientes colocados en caixas de cartón homologadas instálanse no depósito. Colocaránse nas baldas do estante, sempre de abaixo a arriba e de esquerda a dereita. As caixas figurará no exterior das caixas, figurará tan só o número currens ou sinatura, é dicir, o código numérico que as identifica e que está recollido nos instrumentos de descripción, exactamente, para que despois podamos ir a ver aquí que a caixa número 18 é un padrón municipal de habitantes. O número é importantísimo que sexa sempre visible e que non se cambie, vale? Cantas menos indicacións consten no exterior das unidades de instalación, nas caixas escritas por fora, mellor, pois a protección de datos será moito maior ao non ser visible a información do que contén na simple vista. Coa instalación rematamos esta rápida explicación sobre o tratamento arquivístico, pero ainda nos quedan por ver dous puntos esenciais respecto das funcións de arquivo, que serán o punto 3 e 4, que son a conservación preventiva e o servicio e difusión da información. Pasamos a continuación a explicarlos. Como sabemos, os documentos sofren uns factores de alteración que fan que a súa integridade física corra perigo. Esas alteracións poden ser provocadas por factores naturais de orixe interno. Aquí temos factores naturais de orixe interno que afectan ao propio soporte, por exemplo, a baixa calidade do papel, e por factores naturais de orixe externo, que como son a humidade, a temperatura, a luz, a contaminación atmosférica e o uso reiterado a través da consulta. A parte dos factores naturais, temos os factores accidentais de degradación, que son axentes bibliófilos, o uso indebido, incendios, inundacións, roubos, etc. Ante estes factores de alteración, contrapóñense unha batería de medidas de conservación preventiva para manter os documentos en bo estado. Por lo tanto, ante os factores naturais e os factores accidentais, nos usamos a conservación preventiva para aumentar a vida dos documentos. En primeiro lugar, hai que ter en conta as características do propio edificio do arquivo: localización xeográfica, materias de construcción, distribución interna, acondicionamento e situación dos depósitos, mobiliario, dotacións, etc. A ninguén se lle ocorrería, por exemplo, construir un arquivo a carón dun río, tanto climáticamente como pola posibilidade de asolagamento que podería sufrir o edificio. En segundo lugar, temos que ter especial interese no control das condicións ambientais, a humidade relativa, a oscilación térmica, a luz, a temperatura e a calidade do aire. E, por último, a conservación preventiva dos documentos de arquivo municipal,
máis básica xira arredor do correcto mobiliario, preferentemente metálico, dunhas adecuadas características das unidades de instalación das caixas, con cartón de pH neutro, sen colas, e tamén na instalación dos expedientes, que non teñan gomas, que non teñan grampas ou outros elementos metálicos que se podan oxidar. Teremos, ademais, un control da incidencia directa da luz do sol, unha correcta ventilación e unha climatización o máis estable posible, con valores ambientais que se sitúen entre os 18 e os 20 grados centígrados e os 50, 55, máximo 65% de humidade relativa, cunhas fluctuacións mínimas que non superen o 5% na humidade relativa e os 2 grados centígrados na temperatura. Por suposto, calquer arquivo debe contar con medidas contra os incendios, as inundacións e os roubos. Estes conceptos de conservación preventiva que estou dicindo, estes datos, serían o óptimo. Evidentemente, non todos os arquivos municipais se poden permitir manter a oscilación térmica entre o día e a noite a 2 grados ou a humidade relativa concretamente nesas porcentaxes, non? Pero, bueno, estes son datos dunha conservación preventiva óptima. Ademais desta conservación preventiva, para manter a conservación temos estes dous puntos que son a restauración e a reproducción. Non imos entrar demasiado neles para non alongar demasiado este vídeo. Basta decir que é moi importante para a conservación a restauración de documentos, aínda que é inaudita en arquivos de pequeno calado, como os dos concellos rurais. Aquí falamos máis ben de documentos de importancia histórica moi importante, como, por exemplo, os que hai no arquivo da Catedral de Santiago, verdade? Eses poden ter unha restauración que é, polo xeral, moi cara. Ademais da restauración, temos a reproducción, sistemas de reproducción. Aquí sí que é importante a súa implementación. Actualmente despunta a digitalización como método prioritario e a curto a medio prazo nos arquivos municipais é un método de reproducción que se pode implementar con facilidade. De feito, UNAITA traballa nese aspecto de reproducción de documentación para a súa correcta conservación de cara ao futuro. Iso sería así, en termos moi xerais, para non abarcar máis tempo, o punto 3 das funcións básicas do arquivo, e remataríamos tamén moi rapidamente con este cuarto punto, que finalmente para o que se construen os arquivos e para o que se garda a documentación, que é a súa difusión e o servizo tanto á propia institución como a cidadanía, a sociedade en xeral. De acordo coa Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas, estas deben rexer as súas actuacións polos criterios de eficiencia e servicio ao cidadán. Para obedecer a estes principios, é normal que deba ter os seus arquivos organizados, debidamente custodiados, para garantir a protección de datos persoais e correctamente controlados e descritos, como vimos, mediante os instrumentos necesarios de descripción e de control. Así pois, os arquivos deben ser accesibles á cidadanía e prestarán servizos tanto ás institucións produtoras, como digo, de documentos, como aos cidadáns e aos investigadores. No caso dos arquivos municipais, o servizo prioritario dos fondos é a utilización da información pola propia institución e a consulta dos cidadáns. Hai que ter en conta que ao tratarse de fondos con numerosos datos persoais, hai que ter certas series documentais que non poden ser de libre consulta. Sobre a normalización arquivística podemos dicir que todos os países con maior ou menor tradición arquivística teñen dedicado gran parte dos seus esforzos en desenrolar novas fórmulas de traballo que permitan un maior control e organización dos inxentes fondos documentais que xeran as administracións públicas.
tamén derivan os seus esforzos en regular as transferencias que ocasionan os seus depósitos nos arquivos e en ofrecer un servicio accesible a un crecente número de investigadores e usuarios en xeral. Outro factor a ter en conta e do que é imposible separar a normalización é o avance da informática e das tecnoloxías automatizadas, coa conseguinte demanda de intercambio e consulta de información entre países, é dicir, internacionalmente, cada vez máis urxente e especializada. Polo tanto, a finalidade da normalización internacional da descripción arquivística é identificar e explicar o contexto e o contido dos documentos de arquivo, co fin de facelos máis accesibles ao público e aos investigadores nun mundo informatizado e globalizado. O esforzo de normalización internacional da descripción arquivística iniciada a finais da década dos 80 polo Consello Internacional de Arquivos, ou CIA, dou como resultado a publicación dunha serie de normas internacionais que se consideran esenciais para a comunidade arquivística. Son as que marcan o camiño de como se debe actuar. Deste modo, configuráronse 4 normas estándar esenciais que regulan a estrutura de datos básica das descripcións de diferentes tipos de entidades arquivísticas, para que se entendan nun país, inda que se cree esa descripción nun país, se poda entender noutro totalmente diferente. Ese é o resume xeral para que foi implementada esta normalización para internacional. Unha descripción feita en Estados Unidos pode ser perfectamente entendible aquí, xa que estas normas, que non imos profundizar nelas, a ISAT-G, a ISAR CPF, a ISDIA, a ISDF, en moitas máis, estas son as 4 xerais que tedes especificadas, mellor explicadas no PDF anexo a este vídeo. Falaremos, se queredes, un pouco delas o día da práctica, o día online, o 2022. Entón, estas reglas de normalización serven basicamente para eso. Delimitan como facer o noso traballo de arquiveiros para que se entenda a nivel global. A máis importante, sen dúbida, para a descripción é a ISAT-G, que é unha norma para a descripción dos documentos de arquivo, que como ferramenta de xestión arquivística ten como objetivo fundamental dotar os arquivos das especificacións elementais para a elaboración de descripcións arquivísticas compatibles a nivel internacional, como dixen fai un momento. Ademais, o que ten esta ISAT-G que é como unha directriz que na propia norma di que pode ser adaptable dentro de países ou de rexións, non? No caso de Galicia, a adaptación da ISAT-G dou na norma galega de descripción arquivística, ou NOGADA, que é esta que teño aquí. Norma galega de descripción arquivística. Esta é unha adaptación galega da norma internacional ISAT-G para a descripción de fondos documentais. Temos un cursiño tamén que explica ao pormenor esta norma, por se queredes acceder a él, que é moi interesante e moi importante porque a descripción, como vimos nos puntos anteriores, a descripción é unha das tarefas arquivísticas máis importantes porque dá como consecuencia os instrumentos de descripción que vimos, os inventarios, os catálogos, as guías, etc. É o que nos permite atopar a documentación no lugar físico no que se atopa. Non vou entrar a valorar as seguintes, como vos digo, están no PDF, para non alongar o vídeo, entón imos deixar esas 4, ISAT-G, ISAR, CPF, ISDIA e ISDF, ademais de outras moitas, hai normas ISO, etc. Hai estándares internacionais para calquera tarefa da arquivística, hai un estándar internacional que normativiza a súa función, como digo, para que sexa igualitaria internacionalmente, sen depender do país na que se leva a cabo. Pois ata aquí o noso repaso particular polos principais puntos da actividade arquivística.
Agardamos que os contidos sexan do vosso interese e que a súa comprensión vos achegue un pouco máis ás tarefas que como profesionais levamos a cabo nos vosos arquivos municipais. Antes de rematar, quero reiterar o agradecemento que vos profesa a Unaita pola vosa participación neste cursiño. Vémonos, telematicamente, o venres 22 de outubro ás 10 da mañá, nunha sesión que calculamos durará aproximadamente un par de horas, durante as cales repasaremos o incluído neste vídeo e no PDF anexo, o que sería a primeira hora, e ademais teríamos unha primeira toma de contacto práctica co programa ARCA, o que nos levaría á segunda hora aproximadamente. Ata daquela, un cordial saúdo e moitas gracias por estares aí.